Por aquí empezamos máis ou menos a ruta dos Muiños de Lores e da Chancra e da Armenteira. Son 17 kilómetros, pero a priori moi fáciles. Empezamos a con Muiños e veremos bastantes por aí adiante. Ruta fácil a priori. Imos ver uns mosteiros. O mosteiro da Armenteira, máis outro. Seguimos todo por aquí arriba cos muiños. Cabalos pastando, sí que hai.